Saudos, que tal? Xa están en marcha os traballos de instalación da pista de xeo no Paseo Central da Alameda, unha pista da que poderemos desfrutar do 5 de decembro o 3 de febreiro. Os concelleiros Adrián Varela e Francisco Noya deron hoxe todos os detalles desta infraestructura que vai duplicar o seu tamaño con respecto a que o ano pasado estivo na Praza da Quintana. Se o ano pasado desfrutaron patinando, este ano moito máis. E que a pista de xeo que xa se está instalando no Paseo Central da Alameda será o dobre de grande que a que estivo na Quintana no pasado Nadal, cunha superficie de 500 metros cuadrados. Agárdase así que non se repitan as longas colas que se formaron o ano pasado. Al trasladar la pista de hielo al Paseo Central de la Alameda, lo que conseguimos es duplicar los metros cuadrados de lámina de hielo. Pasamos a 500 metros cuadrados. Las medidas que va a tener la pista son 60 metros de largo por 12 más o menos metros de ancho y bueno, con estas dimensiones yo creo que vamos a dar cabida a mucha más gente que el año pasado, bueno, pues en momentos determinados se llegó a acumular e incluso llegaron a formar colas de hasta más de 2 horas de espera. Deste xeito, a da Alameda será a segunda pista de xeo máis grande de Galicia despois da do Coliseum da Coruña. O maior tamaño non é a única novidade. Este ano a pista levará cafetería incorporada. Este ano a pista de xeo contará con un espacio ya destinado pues, a cafetería, que incluso, por lo que me contaban, puede tener incluso una barra por fuera, porque, bueno, si está buen día para que la gente pueda tomar algo fuera, porque claro, es de sentido común, es decir, allí sí que no hay ningún bar muy cerca, y entonces pues por lo menos montar algo para que alguien pueda tomar un chocolate, un café o algo, pues mientras está patinando otras personas. Máis novidades, dóbrase o número de andadores para facilitarlle a patinaxe aos máis novatos e utilizaránse patins máis cómodos. A pista será inaugurada o 5 de decembro cunha tarde de portas abertas e manterase na Alameda ata o 3 de febreiro. Polas mañás a pista reservarase para os centros escolares. Polas tardes xa para o público en xeral. As instalacións estarán abertas ata as 9 da noite de luns a xoves e ata as 10 de venres a domingo. Durante as festas de Nadal, nas fins de semana, o horario prolongarase ata as 2 da madrugada. En canto aos prezos, a entrada xeral con patins será de 7,5 euros para unha hora de patinaxe e de 10 euros sen límite de tempo. Ademais, haberá unha cartilla que lles permitirá obter descontos aos que repitan experiencia. O Concello repartirá unhas 500 invitacións entre colexios, centros socioculturais e entidades sociais. E Gadis adquiriu unhas 1.500 entradas para regalárllelas aos seus clientes. Pois pensando na próxima apertura da pista de xeo, o PSOE presentou hoxe o rogo que vai levar o próximo pleno ordinario para que se reabran os baños públicos da Alameda. O concelleiro socialista Francisco Reyes lembra que os urinarios levan uns 3 meses pechados e aboga porque se abran canto antes, tendo en conta tamén que o Concello xa abriu o proceso para adxudicar a cafetería do parque. Además está previsto, no sabemos las fechas, pero está previsto la resolución de un concurso para la cafetería y para una churrería allí también en la zona de la Alameda. Por lo tanto, todavía eso hará más atractivo el parque y por lo tanto pues todavía habrá más afluencia de gente y entendemos que los servicios públicos son una necesidad y deben estar por lo tanto en funcionamiento. Pois nesa rolda de prensa, Francisco Reyes foi preguntado polo proceso aberto no PSOE para designar o substituto de Xosé Sánchez Bugallo na portavocía do Grupo Municipal. O edil explicou que haberá que esperar a toma de posesión das novas concelleiras socialistas e asegurou que o grupo está máis unido que nunca. Que vamos a trabajar todavía máis como piña, todavía máis como equipo, porque precisamente eso, no tenemos el líder y el referente que teníamos, y vamos entre todos, porque yo creo que es difícil suplir o sustituir a Sánchez Bugallo, yo creo que eso es francamente difícil. Casi me atrevería a decir que imposible, pero por lo menos vamos a dejarlo en muy difícil. Y por lo tanto, la única manera de suplirlo es que entre todos hagamos el esfuerzo y entre todos, como un equipo, lo suplamos. Y estoy convencido que es lo que vamos a hacer, sea quien sea el portavoz, vamos a trabajar todos conjuntamente con él o con ella. Do Pazo de Raxo imos a todo de Fonseca porque ali reuniron xoxo o alcalde de Santiago e o reitor da Universidade. Ángel Currás e Juan Casares Long falaron do convenio entre o Concello e a USC que xa caducou hai 2 anos e que teñen a intención de renovar.
O Pazo de Xelmírez acolleu este mediodía unha reunión entre o alcalde e o reitor da Universidade de Santiago. En riba da mesa, un asunto pendente, o convenio asinado entre o Concello e a USC en 2005 e que coinciden Curras e Casares, non se chegou a cumprir como se debera. Estivemos a repasar o convenio que asinamos no ano 2005 por parte do Concello da Universidade e as necesidades de actualizar aspectos do convenio que, por unha parte ou por outra, entendemos que quedaron sin resolver e que va sendo hora de que fagamos de novo un repaso das actuacións, ver aquilo que se fixo, aquilo que non se fixo e probablemente pois chegar a plantexar un novo convenio. Neste senso, Curras recoñecía que o convenio non funcionou como debera. O alcalde puxo un exemplo. USC e Concello non foron quen de convocar a Comisión de Seguimento do Acordo, que tiña previsto reunirse varias veces o ano. Pero non por iso, salientou o rexedor, o goberno local do PP deixou de cumprir cas súas obrigas ca universidade. O único goberno que invertiu no campus sur, a cantidad que lle correspondía, que era de 300.000 euros o ano, en arranxo das beiras rúas e dos viais, pois foi o goberno actual do Partido Popular que o fixo e que nos últimos meses xa empezou en xullo de 2011. No? Por tanto, é certo que con anterioridade non se tiña feito nada. A espera de actualizar o convenio, Casares e Curras tamén falaron de outros proxectos comuns, como o Campus da Saúde ou a futura construción da Facultade de Medicina. O reitor e o alcalde quedaron en reunirse de novo para analizar o estado destas actuacións. E hoxe remata novembro, case sen querer estamos xa metidos no Nadal. Proba diso é que xa se pode visitar o tradicional Belén de Conxo un ano máis, e xa van 66. Francisco Javier Otero ten aberto na súa casa un dos nacementos máis singulares de Galicia, que conta con 600 figuras. Desta vez, o Belén está dedicado ao psiquiátrico de Conxo. Dous meses e moitas horas de preparación dan como resultado este Belén un dos máis tradicionais de Galicia e tamén un dos máis visitados. O ano pasado foron unhas 3.600 as persoas que pasaron por Conxo para ver o nacemento e non só xente de Santiago. E que as cifras falan por si mesmas. Preto de 600 figuras, máis de 1.700 bombillas e case 30 escenas bíblicas en 50 metros cadrados. E, por suposto, desta vez non faltan a mula e o boi. Siguen estando no Belén. Aí os eruditos da Iglesia son os que, bueno, os que tomaron esa decisión do boi e da mula, pero bueno, eu digo que desde Nazaré a Belén hai 109 kilómetros, según as cartas. Non creo que San José levara a María no colo, nin o cabalete. Non había taxis, non había o AVE, non había avións, non estaba Spanair, nin ninguna destas empresas por aí para leválo. Supoño que tendría que ir ou en mula ou tendría que ir en boi. Cada ano a montaxe do Belén cambia e vai incorporando novidades. Desta vez, os Reis Magos multiplicáronse. Normalmente se suelen poñer os tres reis, non? Bueno, o suelo poñer eu, moita xente non os pon no Belén. Os tres reis eran astrólogos, non? Buscando a estrela. Pois eu este ano non teño tres, teño 12. Melchor, Gaspar e Baltasar, por supuesto. Despois hai tres que son tres griegos, Amerín, Apelicón e Damascón. Despois hai tres etíopes. E como todos os anos, o Belén está dedicado. Nesta ocasión, Francisco Javier Otero quixo acordarse duns veciños que todos os anos visitan o nacemento, os pacientes e os traballadores do psiquiátrico de Conxo. Se queren coñecer o nacemento, poden visitalo de luns a venres en horario de tarde. Nas fins de semana e nos festivos tamén estará aberto pola mañá. E xa en Páxina de Cultura chegámoslles unha recomendación para mañá. O Teatro Principal acolle ás 9 da noite a representación de Rosa de dous aromas, a adaptación dunha das obras máis coñecidas do escritor mexicano Emilio Carballido. Isabel Blanco e Isabel Hermida son as encargadas de lle dar vida ás dúas protagonistas do texto baixo a dirección de Lino Braxe. Dúas mulleres que se coñecen na sala de espera dunha cárcere cando sen sabelo van visitar o mesmo home. Así arranca Rosa de dous aromas, a montaxe que poderemos ver mañá no Teatro Principal. Trátase dunha adaptación da obra do mesmo título do escritor mexicano Emilio Carballido. Dela encargouse Lino Braxe, que dirixe as actrices Isabel Blanco e Isabela Hermida.
As actrices falan deste espectáculo como unha gran comedia que permite reflexionar sobre as contradiccións das mulleres e o amor malentendido. Para entreter e para rir nós e que ría o público, non? Como se fora doado, non? Entón, a idea era facer unha comedia na que puidéramos facer disfrutar ao público e esa era a idea inicial. O universo do femenino, dos sentimentos, das contradiccións existenciais, do amor malentendido, tamén se pon sobre a mesa os prexuicios sociais, a partir da relación de dúas mulleres, en principio, absolutamente antagónicas. A representación será mañá ás 9 da noite e as entradas custan 10 euros, 6 no caso do anfiteatro. Rosa de Dous Aromas abre a programación de teatro de decembro, que o día 17 traerá a Santiago a compañía Animalario, ca obra El Montaplatos. E facemos xa tamén unha recomendación do Eido da Música. Rodrigo Romaní, un dos fundadores de Milladoiro, presentou o seu terceiro traballo en solitario, As Arpas de Breogán. Nel reflexiona sobre o son da arpa céltica e sobre a súa utilización dentro do folk contemporáneo. Redescubrir o son da arpa celta que tanto leva aportando a música folk foi o obxectivo co que Rodrigo Romaní se puxo a traballar no seu terceiro disco en solitario presentado hoxe na sede da SGAE. As Arpas de Breogán é o título deste traballo, no que aparecen composicións propias do artista e tamén adaptacións de temas clásicos e tradicionais. Para Rodrigo Romaní, o disco supón saldar unha débeda. E As Arpas de Breogán ven a situarse en ese contexto, fundamentalmente aludindo a un instrumento que tamén chegou a Galicia coas novas tendencias do folk en aqueles anos e que se quedou viu para quedarse e a través de Galicia se estendeu o resto da península ibérica. Así que unha aportación máis, de alguma maneira unha débeda que eu tiña que saldar con un instrumento que me deu durante 30 anos de... E aínda que a arpa é a protagonista do disco, nel aparecen outros instrumentos como carinas e tamén elementos de ambientación electrónica. Todo para que o público se achegue a un son, o da arpa, que foi redescuberto en Galicia a finais do ano 70 e que Rodrigo Romaní convertiu en parte fundamental de Milladoiro, o grupo que fundou, en o que permaneceu máis de 20 anos. As Arpas de Breogán xa está a venda, editado por Fol Música. E Follas Novas vende sacar do baúl dos recordos máis de 200 artigos escritos por Álvaro Cunqueiro no diario vespertino La Noche entre os anos 1959 e 1962. Luis Alfonso e Lorena Domínguez son os responsables de xuntalos nun volume que se presentou onte. E o lugar da presentación non foi escollido Chou, foi na Rúa do Preguntoiro, na sede desta casa do Grupo Correo Gallego, e lugar onde se atopaba precisamente a rotativa de La Noche. No acto non quixo faltar César Cunqueiro, fillo e albaceado escritor, que lembrou o equilibrio existente entre a obra xornalística e a obra literaria do autor. Para recompilar estes artigos foi necesaria a colaboración da familia, pero tamén do Departamento de Serigrafía da Universidade, encargada do escaneado e tamén da colaboración de Correo Gallego. O obxectivo da obra é, segundo os seus autores, revitalizar e presentar con rigor os orixinais de Álvaro Cunqueiro. Botamos xa un ollo á nosa axenda cultural cargada de propostas para o seu tempo libre. E da man de Meteo Galicia coñecemos de seguido as previsións do tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo.
Mañá teremos ceos con intervalos anubrados e chubascos máis probables no terzo norte. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán do nordés moderados no litoral e máis frouxos no interior. No domingo manteránse os intervalos anubrados e a posibilidade de chuvias febles e ocasionais. Os ventos serán frouxos do norte. As temperaturas baixarán nas mínimas e manteránse sen cambios nas máximas. Pro luns agárdanse ceos anubrados, con posibles precipitacións febles no oeste pola tarde. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán do sudoeste moderados. Mañá en Santiago teremos intervalos anubrados con chubascos ocasionais máis probables durante a mañá. O vento será frouxo do norte pola mañá e do nordés o resto da xornada. As temperaturas mínimas baixarán e as máximas manteránse sen cambios. Os ceos presentarán intervalos anubrados no domingo e as temperaturas manteránse sen cambios significativos. O vento será frouxo do nordés pola mañá e dirección variable o resto da xornada. No luns o ceo estará cuberto con chuvias máis intensas pola noite. O vento será do sudoeste, frouxo pola mañá e moderado o resto da xornada. E as temperaturas non cambiarán. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas. Poden vostedes seguir informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego e de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Nos volvemos con máis novas o luns a partir das 8:15 da tarde. Desfruten da fin de semana.